Esta vitrina é unha pequenísima mostra dun grande número de representacións que recrean a paisaxe desaparecida do Peirao que realizaron artistas no século XX. Artistas como, por exemplo, Castelao, Abelenda, Llorens, etc. E, concretamente, nesta vitrina amosan unhas representacións de cubertas para folletos de Antonio Núñez Díaz, de Camilo Díaz Baliño para o libro das festas de 1934 ou de José Veiga Roel para outro libro das festas de 1945. É unha, como digo, pequena mostra porque no Museo das Mariñas tamén hai outras obras como a que teño as miñas costas de José Castro Gil que tamén representan o Peirao e moitas outras alusións tamén na literatura a través de fondos bibliográficos que se poden consultar nesta biblioteca.